ese tiña na lista 7 homes para matar en Chaín. Nos cuales era o finado meu sogro, o sea, meu pai, que foi o primeiro, o primeiro e o último, non matou máis, meu pai, finado meu sogro, o que era alcalde de barrios na parroquia, que era tío Santiago, Ramón o bombeiro, que tocaba na banda de música o bombo, Ramón o bombeiro, tío Juan o sombrizo, que era portugués tamén, pero ese escapou, xa nesas fechas escapouse para Portugal, tío Juan o sombrizo, tío Vicente Mariano, e non sei quen era outro, eran 7, tiña unha lista de 7 para matar en Chaín. E cando matou o meu pai, e a Manuel de Lucinda, exactamente, era o 7, e a Manuel de Lucinda, e cando mataron ao meu pai a Manuel de Lucinda, enterouse un de Chaín que estaba no exército, era sargento no exército, e enterouse do que pasara aquí, e veu con permiso, naqueles días veu con permiso, e foi directamente á casa deste señor, chamou, e na escaleira da casa puxolle unha pistola do 9 largo aquí na sien e dixolle: como mates un home máis en Chaín, vou os sesos da cabeza polo aire con esta pistola. E non morreu máis ninguén en Chaín. E iso foi un que chamaban Pepito Xuxano, que foi guardia civil. Pepito como? Pepito Xuxano. Estaba no exército, era o que estaba no exército. Ele estaba no exército e era sargento. Despois pasou á Guardia Civil. E despois pasouse á Guardia Civil. Sí. Que chamaba o noso guardia, mesmo os fillos del, chamámoslle o guardia. Un fillo del que chamamos guardia, que morreu xa tamén. Pois, e entón desde esa non morreu máis nadie sin Chaín, pero eran para matar eses 7. Todo mandado por este señor. O guardia cívico e veciño da parroquia.